O Pazo de Goiáns acollerá unha proposta cultural que combina deseño, arte e conciencia ambiental. Da man do creador Juan Ares, a veciñanza poderá visitar unha exposición que busca mostrar as oportunidades que poden xurdir do medio mariño. O vindeiro 8 de xuño inaugúrase no Pazo de Goiáns ás 7 da tarde a exposición Deseño, Mar e Cultura, unha colección do deseñador boirense Juan Ares que está centrada na creación de inmobles elaborados a partir de redes de pesca reutilizadas. Compartir cos meus veciños un pouquiño pois unha experiencia de 10 anos no ámbito do deseño e sobre todo en ese nicho, digamos, de deseño que é a reutilización de rede de pesca mariñeira, e aí está un pouquiño o enlace co Día Mundial dos Océanos. A mostra poderá visitarse durante todo o mes de xuño e recolle unha década de traballo na que o autor aposta pola reciclaxe de materiais mariñeiros como base do seu deseño creativo. Durante anos fixe unha colección de produto donde se aúna deseño, tradición, artesanía, baixo o amparo tamén do respeto do medio ambiente, reutilizando a rede de pesca mariñeira. Aí nace unha colección que se chama Refuse, é unha colección de moble que está feito artesanalmente con rede de pesca mariñeira. Podemos encontrar dende tapices sombreadores para espacios públicos, podemos encontrar asentos tapizados en rede de pesca mariñeira. A inauguración incluirá tamén unha charla coloquio coincidindo coa celebración do Día Mundial dos Océanos, na que se abordará a importancia do respeto ao medio mariño e as oportunidades que ofrece a economía vinculada ao mar. A charla versará un pouquiño principalmente sobre eso, digamos, sobre o respeto hacia o medio mariño, como a través do mar poden xurdir oportunidades, a través de deseño, artesanía e cultura. Principalmente un pouquiño vai a tratar sobre eso a charla. E se aproveitará tamén para presentar o resto da colección, que tamén ten unha inspiración mariña, e un par de mobles de pezas hai disposición de poñelas en doación ao Concello como lugar como o Pazo de Goiáns. Dende a Concellería de Cultura destacan o valor desta iniciativa que une patrimonio, creatividade e sensibilización ambiental nun espazo emblemático como o Pazo de Goiáns, e animan á veciñanza a chegarse para coñecer esta proposta artística. Para nós é un orgullo porque ten éxito a nivel nacional e internacional, vamos a decilo tamén, e para nós é un orgullo que podamos ter esta exposición adicada ao mar, algo tan importante vinculado ao noso motor económico, e que podamos disfrutar e ter a ocasión de velo de preto un entorno entrañable como é o Pazo de Goiáns.